Porto Marín, máis do 50% da población emigrou no ano 63. Por iso vedes que hai moitísimos xardís, pois todos eses xardís eran para solares, para viviendas. Pero como a xente se foi a emigración, pois quedaron así libres. Se hoxe Porto Marín ten un bon plantel de xardís. A casa é de nova construcción, e o único que trasladaron foi a solaina e o porches abaixo, e os escudos. Ademais, pois, un escudo ainda está no Museo Provincial. Estes momentos son os momentos moi difíciles para a hostelería en Porto Marín, é dicir, que prácticamente o 90% do produto interior bruto de Porto Marín, digamos, o da produto económico, pois é do turismo. Coido que vamos a vivir tempos difíciles, que a única solución sería que aparecese unha vacuna para o COVID-19 e que podería solucionar que se abrise, porque aquí a maioría dos visitantes son estranxeiros, co cual, pois, se cerran as fronteiras é imposible que podan vir. E do turismo interior, pois, é prácticamente pouco. Foi bastante triste ver todo o pueblo sin unha persona, pero bueno, pois esperando que, non sei, que a cousa millore, pois sempre con optimismo. Este ano é difícil salvalo. As perspectivas casi xa están postas no próximo ano. Os albergues están pechados, sí. Están os albergues e os hoteles, por ahora non abriu nadie. Me imagino que na fase 2 abrirán os hoteles, algún hotel, pero bueno, os albergues ainda non teñen moi claro as reformas que van a ter que facer para afrontar isto, claro. Para setembro realmente hai moita reserva tamén de peregrino estranxeiro, que non sabemos se vai a anularse ou vai a vir, por ahora desde logo haina. Esperemos que veña turismo nacional tamén. Porto Marín vive do turismo, as infraestructuras todas que temos están destinadas a eso. Hombre, sí, está claro que tamén temos o turismo máis provincial, pero todo é turismo, todo é poder salir e poder sentirte cómodo, sentirte seguro a donde vayas. Entonces, neso é no que agora pois se está intentando luchar con esta nova normalidade. Hasta agora xa era cero. Agora que nos van a dar un pouquiño de margen, pois intentaremos de algún modo pois chamar a xente coas medidas que de algún modo nos van a impoñer. Son dous negocios e pois teño un terceiro que é o supermercado, que bueno, aí traballas ca xente do pueblo. Pois bueno, vas tendo as necesidades para ir cubrindo, non? Pero a outra gran parte é o turismo. Date conta que aquí somos 500 habitantes e cando chegamos a temporada somos 2.000, 3.000. Saberse co turismo nacional, que se abra o camiño, que se empece a xente a salir, pois a ver se libramos. Vamos a intentar ser optimistas nesa parte, porque que senón sería xa moi un desastre, vamos. Entonces, pois a ver se libramos eses mesiños así fortes do verán. Vamos a intentar, pois este mes de junio facer así, non? Atraer un pouquiño a xente da provincia, a xente cercana, que veña a Porto Marín, que é un pueblo tranquilo, que se pode pasear, que hai espacio, que non hai que estar todos pegados como non a ciudad. Entón, pois bueno, intentar ir por ese lado. E despois, pois, se abre o camiño no mes de julio, se abren as provincias, pois xa facelo dunha maneira continuada. Pero tamén está claro que para facer eso, pois, temos un personal que teremos que ir adecuando ás necesidades que teñamos. Facer que os nosos locales sean locales seguros. É dicir, que haxa as distancias, que haxa os medios higiénicos, neso que vai haber que luchar.